Ven de gañar a Champions League de fútbol, ven de gañar a Liga Alemana e é unha das voces máis autorizadas, a máxima voz, dentro do vestiario da selección española de fútbol. E ademais é galega, é daqui, é nosa. Falamos de Vero Boquete, que tivemos a sorte de compartir unha xornada con ela un pouquinho pasada por auga. Iso sí, estivemos paseando polas rúas de Santiago que a viron medrar onde naceu. Ela como futbolista a que hoxe é a considerada como mellor futbolista da historia do fútbol español. Albert, como estás? Hola, ¿qué tal? Tuvemos hoxe. Sí, Nos juntamos cos paraguas, sí, ahí está, todo. Por casualidade. Sí. Damos un paseño por aquí, por esta rúa, donde empezaste ti precisamente a tua carreira deportiva. Sí, era o meu barrio, o barrio de Belvís, iba a escola tamén aquí, despois a compañía, co cal estas rúas coñezas ben. A ti, aparte, xa che viña moi de familia, porque teu pai creo que é adestrador. Sí, meu pai era adestrador, agora é na base cos máis pequenos. Entón, na miña casa, pois, enamorámonos do fútbol desde cativos. The heart is a blue, shoots up through the stony ground, there's no room. Eu adestraba, facía todo, físico, técnico, táctico, facía todo, e despois, pois, o final, cando xogas a pachanga de vez en cando o final, pois, meu pai non me metía, eu enfadaba, me dicía, fago todo o adestramento aquí e agora non me mete. Cando estás fora, de que te acordas, ou que recordo che veñen na cabeza, non sei, de Santiago, destas rúas? Cando viña da escola con miña avoa, que salía da praza, viñamos por aquí, bueno, depois metíame cara ao Don Bosco, que é onde eu comecei a xogar. Fálame destas pistas, Vero, fálame do importante que foi o Don Bosco para ti. Pois foi onde comecei, foi o meu primeiro equipo a fútbol sala, a fútbol foi o Belvís tamén aquí, recordo pois todo. Pasaba todas as tardes aquí, en estas pistas comecei a xogar. Estar aquí no meu barrio e per esto, pois, este clube deportivo, a verdade, que gustame vir de vez en cando. And bad mistakes I've made a few. I've had my shells and kicks in my bed, but I've come through. I need to go on, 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 on. Bueno, Vero, estamos entrando no estadio de San Lázaro, un estadio especial, por unha Compostela como a ti. Especial, porque o estadio da miña cidade, porque aquí, pois, vi moitos partidos, aficionei-me o fútbol de primeiro nivel. É verdade que incluso tuve a sorte de xogar un partido ca selección. Aparte de xogar aquí ca selección española, te xa viñas moitas veces de cativa por aí arriba, non? Sí, viña porque a casa da miña abuela é aquí preto, en Amio. Recordo cando éramos pequenos, pois, facíamos maldades. Colábamonos cando o estadio estaba Sabaleiro, e viñamos aquí a ver se quedaba algo de pipas nos bares. Madre de Dios. E algún rito, cando saltas ao céspede? Sí, suelo, salto cos dous pés. Salto saltiño. Justo, sí. Sí, porque a xente está, pois, ou co dereito, ou co esquerdo. Eu non sou supersticiosa, pero digo, bueno, saltar cun pé ou outro mellor célase. Non, me faltan os dous, así que salto cos dous. Vamos a metelo dentro, hai que darlle así con rosquiña. Claro, pero estamos fora do campo, bueno, que se vexa ben, que se vexa ben que estamos aquí 2 metros para aquí, fijate onde estamos, A raya vai por acá, nos estamos fora. No interior do pé e buscar un pouquiño de rosquiña así, e que dé a voltas. Para que vaya aí xirando, entre perfectamente, quedemos moi ben. Sí, claro, sendo a mellor xogadora da historia da selección española de fútbol é moi fácil decilo, pero claro, sendo presentador da televisión de Galicia xa outro chollo. A ver, vamos a lá, aí. Estábamos xogando a petanca, puxamos ali o chollo, vámoslo ver agora. Era petanca, non era metelo, era... No! Cago en 10.
É difícil. Oye, ¿eso qué é? Por que pones aí a mão diante da cara? Cando... É un pulpo galego. A primeira vez que marchei da casa, a miña familia, os amigos, decían, hai que encontrar unha celebración. Cando besamos, pues, que sabemos que é por nós. Bueno, ver como se dá a mí agora o chollo. Veña, dalle, dalle. Con curviña, un pouco de rosca e pa dentro. No, sí, sí, no, se escoitale é moi bonito, escoitale é fácil, o tema darlle o chollo. Isto non estaba preparado. Joa, molleime todo. Ai, Dios mío, querido. Madre del amor hermoso. Vamos a la, a ver. ¡Ey! ¡Pero! Mallada, non? Perfecto. Maravilla. Grabaríala, ven. Mátate, como la grabaras, ven. Mátate, que se vexe. Se vaya sin cortes, sin nada. Nunca vaya con corte. É agora o campo, cheo. Xa, aprendí algo máis. E só logo, metemos por sonido de solución. Fatemos, mirad. Sonido de gol. Xa está. Nos sentimos como heróis. ¡Pam! Este mundo do fútbol segue a ser tan machista como parece realmente. Ti como estás adentro? Sí, sigue sendo porque ao final os que están ao frente de todos siguen sendo homens. Que lle dirías ás nenas que hoxendía terán 16, 15 anos, que se queren adicar ao mundo do fútbol, que queren ser ver o boquete? Eu o que lles diría é que é posible. É posible gañar unha Champions, é posible gañar unha Bundesliga, unha Liga Sueca, xogar un Mundial. E ao final eso é a maior motivación. Cando sabes que é posible, tenche que dar unha impulsión de ánimo para seguir xogando. The streets I used to own. Todo unha crack ver o boquete a pesar do día de choivo. Certo que, bueno, pasamos un moi bo rato, así que agradecemos yo especialmente a xogadora do Bayern de Múnich, que vive en Múnich, que acollemos aí nese final de tempade, por iso podemos disfrutar, gozar dela aquí por Santiago, pero se quedaron con ganas de ir a Múnich, a cidade onde vive ver o boquete, esperen un pouquinho a to país máis grande do mundo extra, que estaremos tamén na cidade alemá. Nos seguimos con máis cousas.